hai xa un tempo que levo oíndo o concepto abolir a familia. E hoxe á mañá xusto no Instagram, estas cousas que se volviu ahora Instagram, que tes que ir pasando así imaxes con texto, saíume unha galega falando desta idea. En Galicia hai aí un sector da poboación, toda esta xente así como máis progresista e así, que falan desta idea de abolir a familia. Abolir a familia. Aí a idea esta que eu chamo esa retórica estética, non? É un discurso moi bonito, pero non ten fondo, non hai reflexión debaixo del. Si que é certo que hai lecturas, porque isto deféndese, eu conecto moito tamén ca idea esa da teoría sueca do amor, pero estes van un paso máis aló. A mí o que me fai gracia é que o que se pide é que se recoñeza esa diversidade familiar e todo isto. E aquí ven a falta de reflexión. As familias son diversas, sempre foron diversas. Daquela, eu quero vivir como me dé a gana, desobedecer ese formato que nos venderon de familia nai, pai, neno, nena, un can correndo pola eira, e como quero desobedecer, eu quero que me lexislen a familia que eu elixo ter. Pero logo non é unha desobediencia. Esta idea de que ser disidente e logo pedirlle ao poder que lexisle a túa disidencia. E iso ten que ver co medo á liberdade, porque precisamente a liberdade sempre pasa por desobedecer. Ti estás desobedecendo os mandados. Aínda que eu entendo esta idea de ter días no traballo, pero que tampouco non che dan ti para afrontar unha enfermidade longa dun familiar, do teu tempo, o marido, a túa muller. Unha enfermidade que se alonga anos, a ti non che dan anos, non estás cotizando, non estás cobrando. Ao final é como quero que lexislen iso, quero ter aí esa lei, porque non quero enfrontar a desobediencia co risco que iso ten. Pero a disidencia, cando se lexisla, pasa a ser unha experiencia administrada polo poder. Logo, non hai ese pensamento, non? Esa reflexión. E si que hai moito medo a vivir fora dunhas normas que estean establecidas. E a idea da familia diversa, as familias sempre foron diversas. Rapaces que tiñan os pais emigrados e vivían cuns tíos ou cos avós. O veciño que tiña os fillos emigrados e chegou a vello e veña, ven para a nosa casa. Eu isto vino moitísimo. Pasaba a ser parte da unidade familiar, isto non estaba rexistrado en ningún sitio, non pasaba nada. Sabes? A diversidade familiar sempre existiu. Non estaba regulada e facíase precisamente por coidados, porque esta idea da familia diversa é que necesitamos que non la regulen e que non la rexistren, non sei, é pedir xusto que se regule os coidados, que o poder che diga que ti agora esta persoa pódela coidar, ou seja, estás legitimada para coidar. Non sei, é que non o entendo. Paréceme un discurso perigoso, A esta sociedade hai que facerlle un control alt-sub, porque non hai reflexión debaixo deses discursos. Hoxe o que lin eu é unha profe de universidade, quero dicir, falamos de persoas formadas,
precisamente que a retórica está moi ben porque saben falar, non? E acordoume o Byung-Chul Han recollendo o Princesa de Asturias, que dicía, usou unha expresión alemana que na prensa española puxeron fulano e mengano, non? Sería ese fulano e mengano. E dixen eu, el dicía que hoxe en día na universidade están, non me acordo como era en alemán, fulano e mengano. E eu dicía, en Galicia son Xan e Pericán. Os que están dando aulas na universidade son Xan e Pericán. Queres que o poder, queres que alguén che diga, pero ademais, aí lexislado, que ti fas ben en vivir de outra maneira. Vivir fora do establecido. Pero, cando a ti che lexislan a maneira de vivir fora do establecido que elexiches, daquela pasa a ser unha forma de vida que está establecida así. A disidencia, cando se lexisla sobre dela, deixa de ser disidencia. Entra ao canal do poder.